A apertura da campaña marisqueira na Pobra está a deparar bastante boa impresión entre os traballadores. Na zona da Ribeiriña Norte, onde iniciaron a actividade, abonda o recurso, o que apunta a unha campaña similar á do pasado ano. É o primer día, a xente quedouse máis menos, aguantouse nos sitios, non se tanteou moito terreo, o tempo tampouco acompañaba, e os mares non estaban para andar a probar, pero bueno, eu penso que ha de ser como ano pasado, máis menos. A ver, para ser o primer día, se non o primer día collemos mal, entón apague, vámonos. Collemos, pase que, a ver, esperabas máis, sempre se espera máis, sempre se espera máis. A ver, hai que mirar despois só tantear máis zonas, a ver se hai máis marisco noutros lados. Haberá que agardar os próximos días para coñecer o estado do recurso tanto na Ribeiriña Sur como no Raposiño e o Areal, aínda que o que de verdade determinará a campaña será a evolución dos prezos. Dende o Pósito agardan boas cotizacións, algo que se ven mantendo dende que decidiron agrupar as vendas na lonxa de Ribeira. Temos os meses malos, como lle chamo eu, pero tamén temos os meses bons. E ao vender en Ribeira, non sei porqué, pero subeu o precio, sobre todo a babosa. A xaponesa e a fina, pois máis menos manténse, pero a babosa sí que subeu o precio, non sei porqué, pero subeu. Polo momento manterán os topes en 4 kilos de ameixa babosa, un de fina, 2 de xapónica e outros tantos de rubia e 10 de reló, cifras que poderían variar en función de como evolucione a campaña.